A programación musical en Galicia vive unha intensa actividade da man do ciclo de concertos do Xacobeo, que esta fin de semana deixou unha destacada actuación de treixadura en Piñeira de Arcos, en Sandías. No marco das festas de Santa Mariña, a formación reafirmou o seu papel como estandarte da música tradicional, logrando unha notable acollida de público e unindo patrimonio etnográfico con cultura de raíz. A xenda continuará este xoves 16 de xullo no Santuario das Ermidas, no Bolo, onde Luarna Lubre celebrará o seu 40 aniversario. O concerto, programado para as 8 da tarde, ofrecerá un repaso pola traxectoria dunha das bandas máis internacionais do folk galego, reafirmando a aposta da Xunta por descentralizar a oferta cultural. O ritmo non decaerá a próxima fin de semana marcada por dous eventos de gran formato. En Vilagarcía, o Atlantic Fest consolidará a súa proposta indie con actuacións como as de Franz Ferdinand, Nacho Vegas, Chudor Cinema Club e Carlos Ares. Mentres que en Pontevedra, o Big Sound Festival no Parque Tafisa apostará polos sons urbanos, destacando no seu cartel nomes como María Becerra, David Bisbal ou Nati Peluso e moitos máis.